Home, para mí é claramente unha chamada de atención. As mulleres poñense en folga porque nos queren contar algo conxunto á sociedade. E iso que nos queren contar é que nos enteremos dunha vez por todas de que existe unha brecha salarial que é inxusta, porque van a cobrar o 30% menos que a nós, tendo o mesmo valor social o seu traballo. Tamén nos veñen a contar unha vez máis que existe un teito de cristal, que non poden acceder en igualdade de condicións aos postos de máis responsabilidade social. Nos volven a contar parando que existen unhas violencias machistas que teñen como punta de iceberg a violencia máis descarnada física, pero que está izada de micromachismos que non son micro, que son machismos diarios e que lles impide ter o acceso a unha igualdade real. E ese algo que temos que facer é reflexionar sobre o noso propio papel dentro da sociedade. Vivimos unha sociedade patriarcal, moitos dirán, home, é algo que non somos conscientes ou que non é buscado. Tal vez non é buscado, pero vivimos moi cómodos nese patriarcado. Por que? Porque nos privilexia. Eu non creo que exista tal impostura. Creo que o que temos que facer é non actuar ocupando un papel que non nos corresponde. As protagonistas do 8 de marzo son as mulleres, por lo tanto, o noso papel ten que ser absolutamente secundario. Que significa ser secundario? Significa, nese momento, tomar nota. As movilizacións son, por parte dos nosos maiores, un signo de indignación. Signo de indignación, en primer lugar, porque están fartas de que lle tomen o pelo mandándoles unha carta cunha subida do 0,25% que vale máis a carta que, en moitos casos, o que lle suben da pensión. E eso xa é o cuarto ano que se fai, o quinto ano que se fai. Eso en primer lugar. En segundo lugar, porque desa pensión estuvo comendo moita xente durante estes anos. Non solamente os xubilados, sino tamén os seus fillos e os seus netos. Porque serviu para complementar os salarios que non chegaban a casa ou os salarios que deixaron de entrar porque foi a xente ao paro. Estamos todos e todas vinculados á movilización polas pensións. Por que? Porque é defender o traballo de hoxe, a xubilación de mañá tamén dos que hoxe están no mercado laboral. Porque sin cotizacións á Seguridade Social non hai pensións. Porque sin uns salarios dignos as pensións son de miseria. E deso en Galicia sabemos moito, cando temos as segundas pensións máis baixas de todo o Estado. E ainda así nos dá para estirar, por iso temos que estar todos aí, porque non é por eles solos, é polo conxunto da sociedade. O gasto en pensións realmente é un investimento social. Porque todo o que vai dos orzamentos aos pensionistas reverte no conxunto da sociedade. A pretensión de Núñez Feijóo é rendir o funcionariado da Administración de Xustiza. Esa é a súa pretensión. É unha pretensión infame absolutamente porque as reivindicacións son xustas e foron aprobadas por unanimidade no Parlamento de Galicia. Logo, tanto Feijóo como Rueda, o que están facendo é burlándose da soberanía popular, condenando aos traballadores e as traballadoras a un sufrimento innecesario. Rueda tuvo meses para acceder ás negociacións, para acceder a sentarse a falar cos traballadores e resolver o conflicto. Se non o fixo ora, que non lle pidan que suspendan a folga. A folga ten que continuar, porque é un berro desesperado en pro do servicio público. Cando Feijóo dice, no, detrás dos traballadores está a política. Pois por suposto que hai política detrás das reivindicacións dos traballadores, porque quen pode atender as melloras dos traballadores e as traballadoras é o poder político. Nós non estamos detrás dos traballadores no conflito da xustiza, non. Nós estamos ao lado dos traballadores e das traballadoras no conflito da xustiza. Os galegos estamos facendo ben ese camiño, o camiño Pazo de Meirás. Por que venden os Franco Pazo? Porque lle supón un problema, un incordio que non lle supuña hasta ahora. Por que? Porque a cidadanía está gañando terreno. Está gañando terreno a desmemoria, e está gañando terreno na recuperación do orgullo, e está gañando terreno da dignidade. Estamos poñendo eso en riba da mesa, está vendo todo o mundo e a familia Franco ten que retroceder. Por unha vez en moito tempo a familia Franco retrocede, por eso venden o Pazo, porque o Pazo é noso, non deles. Hai unha clave, e é que a non resignación ten premio, e é que movilizarse ten premio. Tal vez cando un se moviliza non consegue todo, pero cando non vai conseguir nada é se non se moviliza. Porque a movilización, primeiro, visibiliza o problema, incomoda a quen goberna e crea un estado de opinión diferente. E a creación dese estado de opinión é o que pode dar lugar a un cambio social e a un cambio político. E se non queremos que nos sigan gobernando de sempre, o primeiro que temos que facer como cidadanes e cidadanas é manifestálo.